Tras a suspensión de celebracións como San Xoán ou a Festa da Meixa, o Concello de Poio decidiu reinventarse e reiniciar o verán. O Goberno municipal elaborou un programa con máis de 100 actividades culturais para esta época estival. Todas elas desenvolveránse ata o vindeiro mes de setembro polas diferentes parroquias do municipio. Este programa consiste en darlle un pulo á cultura do noso país e do Concello de Poio, a cultura local, e reinventar este verán tan atípico. Concertos, teatros, espectáculos infantís e sesións de cine. Estas son algunhas das actividades que se levarán a cabo durante todo o verán en Poio. Cinema, teatro, contacontos, para todos os públicos, en formato máis grande, como os concertos que hubo este fin de semana pasado no Parque Ancar, en formato pois máis pequenos, que cara a público familiar e infantil, e bueno, pues esperemos que os veciños e as veciñas de Poio se animen a participar destas actividades, porque contan con todas as seguridades para esta circunstancia polo tema do COVID e da alerta sanitaria. Tras a crise da COVID, o Concello de Poio tivo que readaptar toda a programación prevista para este verán. En todos os escenarios, o Goberno municipal pon en marcha un estrito protocolo de seguridade. O non poder levar a cabo as grandes festas que estábamos acostumbrados, pois optou por este formato un pouco máis pequeno, no que os espacios eran todos ao aire libre, vallados, con medidas de seguridade, as distancias oportunas, con control de aforo e de acceso pois, con personal, acomodadores. No Día de Galicia, en Rasoa, haberá unha charanga pola mañá e pola tarde o Centro Cultural Xaime Illa acollerá un espectáculo musical. Durante a vindeira semana celebrarase, por exemplo, o concerto de Vacas e Lourido, o espectáculo do Mago Paco en Samieira ou o concerto de Jazz Frequency Group en Campelo. Na páxina web do Concello iránse desvelando paulatinamente o resto de eventos.